importante é a falta de entendimento da arquitectura por parte da xente. Facendo un pequeno paréntesis, xa que falabas dunha posible non integración, tampouco imos a poñer un encontrado outro, sería ao contrario do mellor o que falaba hai unhas semanas con Asunta Rodríguez, como o CEGAC marca a rúa, está perfectamente integrado nesa rúa, incluso é quen marca ese inicio de rúa, e a SGAE fai desaparecer unha parte. Sí, bueno, digamos que quizás fora moito máis complicada a inserción do CEGAC, non? Dentro da trama urbana, ao lado de Santo Domingo de Bonaval, e sin embargo está resolta con moita maestría, iba a dicir con moita sencillez, non, con moita maestría. Cando as cousas están ben feitas parecen máis fáciles, non? Quizás a outra, non, a das GAE, pois como que escolleu a solución máis difícil, non? O sea, parece que o edificio está de costas á cidade, está mirando ao parque, e iso é o que fai que un pouco que a xente non entenda esa posición do edificio. Quizás foi menos polémico que o CEGAC, Ainda que foi polémico, penso que a SGAE non foi tan polémico como o CEGAC. Falábamos de edificios históricos, falábamos desa pouca concepción na rúa, quizáis, dos materiais do noso tempo, ti que acabas de apuntar que eso, que a arquitectura contemporánea faise cos materiais do noso tempo, e falamos un pouco disso, de interpretar a historia. A xente ten como unha obsesión con fotocopiar a historia, e quizáis a clave sexa interpretala, non? Sí, digamos que a historia, xa digo, igual que en outras artes, non? Pasan os tempos, cada momento da historia, pois, ten as súas formas, os seus materiais, a sociedade avanza e a arquitectura debe de avanzar con ela, non? Era sorprendente como algún dos entrevistados pois pode falar de esos edificios con óxido, ferro, con materiais vitales, ¿no? Digamos que, bueno, pues hoxe en día hai que usar os materiais que temos a nosa disposición. Ese tratamento do acero cortén... Pero penso que aí se refire, claro, como estamos en Compostela, se refire a unha consellería, non sei cal exactamente, a que está en San Lázaro, que é unha consellería que a min particularmente gústame, pero sí que está oxidada. É que construíuse así, o sea, digamos que é un material, o aceiro cortén, que dentro das súas propiedades é que xa está oxidado de tal forma que está protegido contra a corrosión. Digamos que non ten, é un avance no material, non? Se antes un facía a fachada con estrutura metálica, tiña que andar con 20.000 proteccións para que non se oxidara. O aceiro cortén danos a posibilidade de usar unha pel cun color e unha textura personalmente penso que agradable e interesante, e sin ter ese problema do óxido, non? Porque xa ven con esa protección desde a súa fabricación. Co cal, seguimos co problema de que a xente sigue con dificultades para entender a aplicación dos novos materiais. Un material que ten unhas posibilidades boas, constructivas e estéticas, e que a xente lle costa asumilo. Sin embargo, se fora con pedra, non lle costaría asumir eso. A arquitectura fala. A arquitectura fala, sobre todo cando falábamos antes igual da arquitectura feita polo promotor privado, non? Que falábamos da vivenda feita polo promotor, non? Por desgracia, a veces falan de máis, porque moitas veces o particular, o cliente, quere facer unha casa que fale moi ben del. A min recordame un pouco os emigrantes que viñan de Suiza e viñan cun gran coche alquilado, porque tiñan que ser alguén, non? Bueno, pois eso a veces sigue pasando, de facer unha casa moito máis do que un necesita, pois para demostrar que na vida as cousas van ben, ou porque triunfou na vida, nos negocios, e aparecen esas grandes mansións de pedra con un exceso de decoración, un exceso de volumen, un exceso de escala, que volve a ser un pouco donde volvería outra vez a recuperar o termo do feísmo, non? De decir, falan a veces de máis
con prepotencia, querendo ser máis do que debe ser a arquitectura. Nunha conversa que mantivemos antes desta, ti me facías unha pregunta, ou deixabas unha pregunta no aire que eu che querería traspasar hoxe a ti, que por que hai que facer sempre casas de 300 metros cadrados? Non sei, a xente os vellos se resumían con aquelo de barco grande non ande. Exacto. Suele ser moi difícil, non, explicarlle ao cliente a veces cando faz unha vivenda unifamiliar, pois o importante é que a casa tense que adaptar ás súas necesidades, que o de facer unha casa moi grande, aquelo que se facía da casa de 10x10 o baixo libre e a casa arriba no medio rural, non? Bueno, o baixo queda así. E me caben 3 coches no baixo. E se un día as cousas me van mal, pois teño un camión ou me meto no reparto e teño onde guardar o camión, ou xa se verá, non? Bueno, pois esas cousas, bueno, eu non sei se son un problema cultural só de aquí, pero si un problema cultural de decir, mira, é mellor ter que non pasar sin el, é decir, que hai que demostrar que se ten e non pensar que a veces esa ocupación ou ese exceso de volumen, non? Está facéndolle mal o entorno inmediato, a aldea na que un está, solo por decir, mira, mellor que quede aí por se algún día o utilizamos. Pasa moito tamén o tema de decir, bueno, pois tiñamos unha casiña na aldea de pedra que estaba moi ben, e ao final atiramos e facemos unha nova grande, porque aquela era baixiña, non tiña as condicións adecuadas. Digamos que sempre aquí se quere facer as cousas ao grande. Volvemos a Rúa, Jorge, volvemos a Rúa e imos ca segunda parte da enquisa de hoxe. Se antes falábamos de que é para vostede feo na arquitectura, o contrario, que é para vostede bonito na arquitectura? Lo bonito, pues no sé, la piedra, por ejemplo, que tiene una belleza extraordinaria. Yo trabajé muchos años en el convento de San Francisco y hay rincones de piedra maravillosos, como son los arcos del Salón Carlos V, etcétera. La cantería para mí es francamente bonita. Edificios que sean funcionales y que estéticamente sean armoniosos y que te digan algo. Que es bonito es que en Galicia el granito es predominante. Yo pienso que el granito es una piedra muy bonita porque no solo transmite idea de solidez como de solidez y de frío, que es el ideal de Galicia. En Santiago, muy bonita la zona vieja, sí. Me gusta el edificio cuidado de piedra y bueno, o sea, eso, una estética un poco así ordenada, ¿no? Y luego aquí en Santiago concretamente me gustaría destacar la zona sur de Santiago. Es muy bonita, muy original, muy alegre y se ve